A secretaria xeral da Agrupación Municipal do PSDG, PSOE de Ourense, Natalia González, e os secretarios de Dereitos LGTBI das executivas municipal e provincial, Brian Álvarez e Javier Alén, presentaron esta mañá a programación para celebrar Orgullo 2025 que organizaron da man das Xuventudes Socialistas. Natalia González lembrou que as raíces da loita LGTBI tamén están na nosa terra e comezaron a medrar moito antes da rebelión no bar Stonewall en 1969. Con motivo do cumprimento fai 2 décadas da aprobación do matrimonio igualitario e da adopción homoparental en España, a secretaria lembrou o fito que este foi e que transformou o noso país nun referente mundial en liberdade e igualdade. Así mesmo, recordou na liña dos actos que estes días se veñen organizando dende o partido por toda España a figura de Pedro Cerolo, ao que calificou como incansable activista e compañeiro socialista cuxo compromiso e valentía foron determinantes para facer realidade esta conquista histórica. No Concello de Ourense, como todos sabedes, non existe unha programación, simplemente se limitan a encher o expediente dende o Partido Socialista. Dende logo, sempre, todos os anos, queremos poñer na axenda política esta conmemoración, esta reivindicación dos dereitos LGTBI que non pode pasar nesta cidade sen pena nin gloria. E sen moito máis, tamén decir que este ano tamén é especial para nós porque se cumpren 20 anos da Lei de Matrimonio Igualitario nesta terra da diversidade, que non sei se o sabedes ou non, pero antes da rebelión de Stonewall, no 69, xa no 1061, 2 homes, Pedro e Muño, contraían de algunha maneira ou se unían nunha especie de matrimonio diante dun sacerdote no Concello ourensán de Rairiz de Veiga. Polo tanto, como pioneiros, como loitadores pola igualdade e os dereitos LGTBI, no Partido Socialista seguimos con forza a reivindicalo e a traballar polos logros acadados sempre a través de gobernos progresistas e recordando figuras como José Luis Rodríguez Zapatero ou Pedro Cerolo, hoxe máis que nunca. Pola súa banda, Javier Alén subliñou que a Secretaría de Dereitos LGTBI da Executiva Provincial do PSDG pretende poñer en valor unha realidade que existe e merece ser reivindicada dende a política. As vidas LGTBI, a súa loita e a súa memoria. Por iso, este ano, dende esta Secretaría, lanzamos unha campaña chamada 20 anos facendo historia, en colaboración coas Xuventudes Socialistas de Galicia, da que tamén teño a honra de formar parte, que pretende poñer en valor, pois iso, precisamente, a memoria e a loita dos activistas LGTBI do noso país, que son moitos. Como acaba de decir tamén a compañera Natalia, este ano cúmplense 20 anos da aprobación da Lei de Matrimonio Igualitario neste país, da man do Goberno Socialista de José Luis Rodríguez Zapatero. É algo que simboliza perfectamente a nosa loita dentro do noso partido por ser o referente na aprobación destes dereitos, pero non nos podemos quedar aí. Queremos seguir avanzando na aprobación dos novos dereitos porque queremos estar ao día e non queremos deixar de ser vanguarda. Queremos estar ao día nos dereitos das persoas trans, na visibilización das persoas non binarias ou reivindicando o papel das mulleres do colectivo que están doblemente discriminadas. O acto central do Orgullo da Executiva Provincial terá lugar este venres ás 8 horas na Praza de Cervantes de Celanova. Dende a Executiva Municipal realizarán xusto antes ás 6 na sede do PSOE en Ourense a súa tradicionalizada de bandeira multicolor.